Benvidos a unha nova entrevista de Atende Cotoupe. Os acompañanos Brais González, compositor vigués. Benvido. Bueno, Brais, compuxeches a sinfonieta que se interpretará, bueno, cando saia isto e onte, porque no concerto das letras galegas, que no Teatro García Barbón. Como naceu esta sinfonieta que compuxeches? Bueno, o Consello da Cultura Galega leva xa varios anos, sempre que as condicións o permiten, encargando unha obra de estrea absoluta dentro sempre do marco do Día das Letras Galegas a distintos compositores galegos, lóxicamente. Este ano, pola figura de Don Paco, de Francisco del Riego, aínda que lucense moi vencellado á cidade de Vigo, decidiu que a encarga se realizara, o concerto do Día das Letras Galegas se realizara na cidade de Vigo cun coro vigués e cun compositor vigués. E dentro, bueno, tiñan bastante para elixir, a verdade, así que síntome moi afortunado de que me elixeran a min. Así xorde a encarga. Logo, pois, bueno, as particularidades da figura de Francisco del Riego fan que a obra non verse sobre textos seus, como suele ser habitual neste tipo de encargas que fai o Consello, senón que se utilicen dous poemas de dous poetas distintos, neste caso García Bodaño e Xaime Illa, adicados a Paco del Riego. Eso un pouco como xorde a sinfonieta. A partir de aí, por que sinfonieta? Por que decido poñerlle ese nome? É unha pequena sinfonía, é como unha sinfonía de bolsillo casi, feita en moi pouco espazo de tempo, sobre uns 20 minutos. Por que? Porque o tema de ter que traballar con dous textos de dous poetas distintos supón que estilísticamente os dous textos líricos non se parecían demasiado, eran moi distintos en estética, en estilo, incluso tamén en concepto e en contido. Polo tanto, tiña dificultades para albergalo como outro tipo de obra. Decidín facer unha obra de 3 movementos, un movemento central que é só instrumental e que está baseado nunha melodía popular galega que se chama Miña Burriña, porque hai un dato biográfico de Francisco del Riego que aclara que era a súa melodía principal. Polo tanto, ese foi o xeito onde que atopei de aglomerar e de aglutinar todos estes conceptos, non? Dous poemas distintos, de autores diversos, un dato biográfico vencellado coa música de Paco del Riego, neste caso esta melodía, polo tanto, 3 movementos distintos que conforman unha súa obra. Justamente quería preguntarlle, pois, por que esa peza instrumental no medio dos dous poemas? Pois un pouco para darlle un sentido formal a nivel musical, que quedara construído, como te decía, como unha pequena sinfonía, e logo por este tema de darlle importancia, a importancia que creo que ten esta melodía popular, unha melodía popular das máis coñecidas do noso repertorio, do noso acervo popular. Nun primeiro momento, Alejo Amoedo, membro do Consello da Cultura Galega, do apartado musical e ilustre vigués, ademais, que foi o que me deu o sopro un pouco sobre este dato. El suxeríame que igual pois esa melodía podía estar integrada dentro de algún dos poemas, aparecer de xeito sucinto nalgún intre da peza, pero traballando con ela, vendo como era a melodía e sobre todo vendo como se ia conformando os outros dos poemas, decidín que non, que tiña que ter un pouco máis de entidade propia, e sirve tamén este movimento central para separar, como che dicía, non? Dous poemas que son moi distintos, pois únense e vertébranse a través deste pequeno interludio instrumental. E como foi musicalizar estes dous poemas que non se parecen en nada e que non foron pensados para ser musicados? Pois foi un reto, porque ademais, sobre todo un deles, o de Xaime Illa, presentaba moitas dificultades polo tipo de escrita, non ten nada que ver coa calidade, evidentemente, pero non era demasiado musical, sobre todo analizando tamén o meu tipo de estilo compositivo, ademais, por iso tiven que facer tamén hai un traballo de recortar, case de tesoira e pegamento, de coller versos. O poema neste caso está bastante mutado da súa forma orixinal. Fun recortando versos, recortando estrofas, incluso reordenándoas en algúns casos, para construir eu un texto lírico a partir do poema de Xaime Illa que para o uso que eu lle quería dar tivera un pouco máis de sentido. Por lo tanto, sí que supuxo un
un reto grande, non? Porque, bueno, cando traballas con textos dados, non todo amoldase do xeito que ti quixeras o teu estilo compositivo. Aí tamén tens que poñer ti a túa parte para conseguir sacalo adiante. A min suele me gustar este tipo de retos e de historias, así que o recibín con moita ledicia, verdade. Ahora de compoñer esta pequena obra, en que te inspiraches? Cales foron as túas influencias musicais? Bueno, eu sempre para un compositor eu creo que o máis importante e o que sempre buscamos é ter unha linguaxe compositiva propia. Non é algo que estamos permanentemente buscando e que, bueno, non está en nós decidir se o acabamos ou non, pero, bueno, sempre traballas nesa dirección. Polo tanto, eu creo que, ou polo menos o que intentei con esta sinfonieta é seguir traballando un pouco nas liñas nas que traballo habitualmente, misturar a música académica coas músicas tradicionais, incluso coas músicas urbanas e con elementos da música popular, principalmente, tamén con elementos do jazz, traballar con ritmos bastante complexos, que é algo habitual na miña música. A partir de aí, tratas de todas esas ferramentas compositivas que compoñen o teu signo propio como compositor, verquelas, neste caso o texto, non verquelas na obra. Os dous textos teñen algúns versos moi potentes. Por exemplo, o primeiro comeza xa cun primeiro verso que dice cabeleira de néboas, en referencia ao cabelo xa branco de Paco del Riego, non? Pareceme unha frase moi evocadora. A palabra néboa lévanos, polo tanto, todo este primeiro movimento a algo misterioso, algo que está entre brumas, non? Por exemplo, tomei así. O último movimento fai referencias moi explícitas a Galicia como nación e como pobo, polo tanto, ten un carácter un pouco máis triunfal, case de himno, ao final. Pois, bueno, é ir xogando tamén coas palabras que che dá o texto para adaptar o discurso musical. Bueno, pillouche por sorpresa esta encarga do Consello de Cultura Galega? Pois a verdade que sí. Unha sorpresa de inmensa ledicia, pero sí que por sorpresa. Un sempre traballa para ir acadando novos obxectivos, non? Por exemplo, poder estrear unha obra cunha orquestra como a Real Filarmonía, pois para min supuña un paso máis, pero sí que chegoume completamente sen agardalo. Este tipo de cousas son as que sinten todavía mellor, non? Cando veñen así. Bueno, ti estudes en Salzburgo, pero tamén en Vigo e en Oviedo. Que diferencias atopas entre estas institucións? Entre as cidades, dis? Non, entre as institucións nas que estudas. Entre as institucións? Bueno, claro, a ver, hai diferencias estructurales polo que son unhas e outras. Salzburg, que é a Universidade de Mozarteum, pois é un dos centros máis prestixiosos de Europa, supostamente, e polo tanto hai, como che digo, cousas a nivel estructural e a nivel académico que poden estar o mellor organizadas que en algúns conservatorios de aquí. Logo, ao final, tendo experienciado uns sitios e outros, descubres que todos os lugares teñen cousas boas e teñen cousas malas, eso primeiro, e que logo, sobre todo, os lugares, xa nin sequera falo das institucións, falo tamén incluso das cidades, son o que ti queres que sexan, ou o que ti eres quen de que sexan para ti. Para min, a miña estancia, neste caso, en Salzburg, no Mozarteum, colleume moi novo, moi noviño, e, polo tanto, hai algunhas cousas que as poden valorar, poden disfrutalas, e outras que non. Para min, por exemplo, estar en Salzburgo supuxo tamén enfrontarme a unha realidade de como era o mundo da música clásica, a competitividade que existe nestas escolas de élite, para as que, por exemplo, eu, igual nese momento, non estaba preparado. Polo tanto, bueno, eu coido que, e logo ao revés, por exemplo, volvín aquí a Vigo, xa con máis anos, tiven un profesor de piano, Severino Ortiz, que abriume moitísimo a cabeza cando eu xa pensaba que non ia encontrar cousa como a que vivira en Salzburgo, non? Por lo tanto, sigo pensando que todos os lugares teñen algo que podes sacar en positivo e todos os lugares teñen cosas negativas tamén. Bueno, ti toches por Europa, tanto como compositor como músico, pero unha das primeiras veces que estreas algo aquí en Vigo,
creo que a última vez fuera o dos videoxogos, non? Sí, exactamente. Supoño que é especial para ti homenaxear a cultura galega nun concepto tan icónico, non? Pois sí, e mira, ao final esa cousa que din que case soa tópico de que un case nunca é profeta na súa terra, ao final moitas veces é verdade. Tiven a fortuna de estrear esta fantasía sobre os videoxogos que fixemos coa 430 en decembro, pero bueno, non era música, eran máis ben unhas adaptacións sobre temas populares. Esta é a primeira vez aquí na nosa cidade que podo estrear unha obra destas características. Bueno, quero dicir, ao final, mira, eu, sobre todo o escenario García Barbón, non? O teatro de referencia, o templo de referencia da música clásica aquí en Vigo. Eu ia de pequeniño aos concertos no García Barbón, e eu xa era estudante de música. Por lo tanto, eu estaba ali vendo os concertos dos grandes solistas e das orquestras que viñan antes por aquí, por a nosa cidade. Eu soñaba sempre con estar ali. Soñaba con estar ali como intérprete, non? Ese sono o cumplín xa fai uns anos. Tiven a fortuna de poder actuar como intérprete ali no Barbón, e quedábame isto que está a pasar agora, non? Poder estrear unha obra. Para min é algo increíble. Sempre o é, para min segue sendo moi especial sempre estrear unha obra ou que alguén estea a tocar algo que compuxen. Non se me va todavía do corpo esa sensación, e agardo que siga así. Valorar que xente que non es ti estea poñendo a túa disposición o seu esforzo para traer a vida algo que ti creaches, porque sen o traballo do coro, da orquestra e do mestre Maximino Zumalave non sería posible que as cousas que eu imaginei cobrasen vida, non? Para min segue sendo sempre moi especial cada estrea, e máis se produce neste caso, neste escenario, nesta cidade, por suposto. Xa para rematar, crees que falta apoio institucional á música clásica? É posible que falte apoio institucional á música clásica. É posible, falta apoio institucional quizás á cultura en xeral, pode ser. Creo tamén ao mesmo tempo que nós, como músicos, como os protagonistas da música clásica, tamén temos que facer unha reflexión, sempre o digo, de como están as cousas, non? De por que se sigue a perder público, e de por que están pasando as cousas que están pasando, non? Por lo tanto, sí, o apoio nunca ven mal, quero dicir, o apoio ten que ver con moitas cousas que non son culturais, nin sequera son sociais, son tamén políticas e son financeiras e económicas tamén. Eu entendo que os cartos non poden dar para todo. O apoio sempre vai vir ben, pero sigo pensando que nós temos unha responsabilidade. Por eso, por exemplo, que fixemos cos videoxogos en decembro, non? De tratar de buscar o xeito dende os protagonistas da música clásica, neste caso, de seguir atraendo o público, porque pode haber moito apoio institucional e moitos cartos que se poñan a disposición e fan falta, pero ten que haber tamén público. Polo tanto, nós estamos sempre tratando de recrear algo que pode chegar a ser como museístico, non? Como é un concerto, un recital de música, non? As cousas, se non se actualizan, corremos o risco de que pouco a pouco comecen a ser algo case moribundo, non? Que vai ali. Polo tanto, si o apoio está ben, e sempre hai que pedirlo, sempre que se ten un altavoz para facelo, pero sempre que teño este altavoz aproveito tamén para decir que nós temos que facer unha reflexión como profesionais para poñer en vigor o que estamos facendo. Pois aí queda esa reflexión. Moitas gracias por chegarte ata aquí. A vos polo tempo. E nos vemos na seguinte entrevista de Ate Auténtico TV.